Bo día, moi bo día a todos e a todas. Saudamos aos membros da corporación, señor secretario xeral, señor interventor xeral e tamén ao personal municipal que nos asiste nesta sesión, aqueles que nos siguen como público presencial, porque debo disculpar un fallo co streaming e, polo tanto, a sesión non poderá ser seguida en directo, vaise gravar e despois, máis tarde, cando remate o pleno, se subirá ás canles habituais. Sinto este contratempo. Comezamos o pleno coa parte resolutiva. Asunto número 1, señor secretario. Pronunciamento do pleno sobre a urxencia da sesión. Ben, dispoñen todos da motivación da convocatoria urxente do pleno do Concello da Coruña cos requisitos legais, o cumprimento dos prazos, os requisitos relativos á planificación e execución do orzamento e tamén aqueles criterios que por razóns de eficacia administrativa motivan a urxencia do pleno, tendo en conta, ademais, que todos os expedientes foron informados na Xunta de Goberno celebrada o mércores día 13, o xoves 14 na comisión correspondente e que todos os grupos políticos da corporación, ademais do Goberno, teñen presenza na Xunta de Goberno e teñen a súa disposición todos os asuntos ao mesmo tempo que os membros do Goberno. Por lo tanto, entendemos que queda xustificada a urxencia da convocatoria desta sesión extraordinaria para debater e decidir os asuntos de interese municipal que se someten a consideración do Pleno. Polo tanto, votamos este asunto número 1, que é o pronunciamento do Pleno sobre a urxencia da sesión. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a urxencia. Pasamos xa aos asuntos número 2 e 3, que serán debatidos conxuntamente en dúas quendas, a primeira de 7 minutos, a segunda de 4. Señor secretario. Asunto número 2. Aprobación definitiva do expediente modificativo 5-2024 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos, modificación do anexo de investimentos e modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento do Concello da Coruña para o exercicio 2024. Asunto número 3, aprobación inicial do expediente modificativo 6/2024 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos, modificación do anexo de investimentos, modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento do Concello da Coruña para o exercicio 2024. Moitas grazas. Ten a palabra en primeiro lugar o señor Laje Tuñas como voceiro do Goberno e a continuación se abrirá o debate. Señor Laje. Bo día a todos e a todas. Estamos diante da tramitación da aprobación definitiva do M5 e da aprobación do M6. Neste caso, traemos o expediente M5 que xa pasou pola súa aprobación inicial neste pleno e toca agora a súa aprobación definitiva para a súa entrada en vigor. Un modificativo que incluía máis de 1,2 millóns de euros para diversos investimentos, ampliado, ademais, de acordo co grupo do BNG para incluir 120.000 euros máis para as bolsas comedor e, ademais, estamos a falar dun expediente que contemplaba partidas económicas que permitiran sufragar gastos de servicios municipais que consideramos esenciais. Referido ao M6, dado que o M5 foi debatido xa na sesión correspondente e aprobado inicialmente, centrareime no M6 para recordar que recolle un investimento que supera os 10,7 millóns de euros, unha cantidade elevada, e que obedece á necesidade de facerlle fronte a servicios efectivamente prestados e dos que teñen gozado milleiros de cidadáns. Formúlase un modificativo no mes de novembro que aspira a recoller unha parte importante das partidas económicas que, por unhas razóns ou por outras, non foron posible executarse ao longo do exercicio económico e, ademais, por un exercicio de realismo orzamentario, destinando recursos para aqueles servizos que o necesitan ou para sufragar servicios que superaron a expectativa a previsión de gasto inicial.
a partida máis onerosa é a que se refire á factura do bus urbano, neste caso por valor de 7,9 millóns de euros. Como saben, o bus urbano é hoxe máis económico para os usuarios que 2 décadas atrás. E, fundamentalmente, quero recordar que hai un punto de inflexión relevante que é a decisión do Goberno de España de sufragar unha parte do coste do transporte público mediante subvencións, cousa que a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia, decideu non facer e, polo tanto, tivo que asumir o Concello na súa totalidade. O obxectivo de incrementar o número de viaxeiros, de usuarios no transporte público, creo que está fora de toda dúbida. Este ano chegaremos probablemente aos 27 millóns de viaxes, un récord dentro do servicio, récord que se alcanza seguramente en gran parte tamén pola decisión de incrementar de forma notable as bonificacións. Bonificacións que están inseridas nunha decisión moito máis ampla de política global no ámbito do Estado e aínda a expensas de coñecer as decisións que se tomen no ámbito do Goberno de España respecto de anos sucesivos, o cal levará consigo a ver unha formulación de conxunto que aínda non está definida. Pero no que se refire aos 2 últimos exercicios, sí temos que destacar que é indudable que as axudas que se puseron sobre a mesa, ben as do Estado ou ben as do Concello, que son as máis numerosas, sí significaron un incremento notable do número de usuarios. Outra cousa é o punto de equilibrio económico. Creo que estamos a falar dunha cantidade moi relevante, cantidade que debe de suplementarse e, polo tanto, significa unha cuantía de casi 8 millóns de euros máis. Xa no anterior modificativo contáramos tamén cunha partida adicional e, polo tanto, que estamos sendo conscientes de que os costes, cando se bonifican, os asume alguén, neste caso, os asume o Concello na súa meirande parte. Que podería ser menos gravoso para este Concello se fose a Xunta, tal como establecía o Estado nas súas bases, quen asumira unha parte da subvención? Sí, pero é unha opción, casi non vou entrar no fondo nin na crítica, é dicir, naquele momento a Comunidade Autónoma se negou en redondo, creo que ven a conto perfectamente e de forma constructiva que nos volvamos a plantear falar de algo fundamental para a Coruña e para a nosa comarca o conxunto da área metropolitana, que é a necesidade dun consorcio de transportes, unha autoridade de transportes que sexa capaz de poñer a prioridade no transporte público coa implicación de todas as administracións. Por agora, só o Estado e o Concello, só o Goberno de España e este Goberno municipal optaron por priorizar de forma destacada o transporte público. Negativa, por certo, que se estendeu ao conxunto de cidades galegas na súa maioría e, polo tanto, creo que a decisión, neste caso a Comunidade Autónoma, tuvo repercusións claramente negativas. Bueno, tamén poderíamos entrar, como non pode ser de outro xeito, nas cuantías que destinamos, neste caso, á cidade das TIC. No pasado pleno se facía alusión á necesidade de destinar máis recursos que estaban previstos, incluir neste M6, que complementan o M5, por iso tamén se desestima a alegación presentada ao respecto, no que se facía fincapé no incremento das dotacións. Este é un acordo ao que se chegou, ademais, coa Universidade e, polo tanto, en base a un criterio de orde económico onde se vai incorporando de forma acordada os créditos necesarios para ir sufragando certificacións que a propia Universidade achega. Imos a seguir contribuindo no vindeiro exercicio para completar e impulsar a consolidación da cidade das TIC como polo tecnolóxico de Galicia e farémolo tamén para dar cumprida conta dos recursos que están pendentes en base ao modificativo que se planteara no seu momento de máis de 3 millóns de euros. Tamén inclúe o M6 unha partida de 660.000 euros para dotar de máis recursos a Orquesta Sinfónica. Coido que este aspecto merece tamén unha reflexión. Cando se expuso décadas atrás o financiamento da orquesta,
a Xunta e o Concello se comprometeron a contribuir en partes iguais. Non quero volver a recordar unha vez máis a débeda histórica que hai por parte da Xunta de Galicia con respecto ao Consorcio de Promoción da Música, que está cifrado en máis de 5 millóns de euros, que hai que recordar de onde veñen. Quero dicir, non é unha cifra o chou nin escollida arbitrariamente, sino que ven derivada de todos esos anos nos cales a Xunta de Galicia non cumpliu o convenio que firmou. É dicir, non é unha cousa nin deste goberno, nin deste concelleiro, sino que é algo que está recollido nos propios datos derivados dese convenio. É certo, e así o recoñezo, que este ano a Xunta fixo unha pequena suba, pero estamos moi lonxe do equilibrio. É dicir, a débeda histórica é moi elevada, máis de 5 millóns de euros, e a realidade é que financieiramente o Concello está soportando un coste moito maior que o que se comprometeron Xunta e Concello, que era contribuir a partes iguais. Con este modificativo, o Concello achégase aos 4,2 millóns de euros de aportación ao Consorcio da Música, á Orquestra Sinfónica, mentras, casi 1 millón máis, mentras que a Xunta queda prácticamente 1 millón de euros por detrás desta cifra. Isto, sin contar, como lles decía antes, cos anos nos que a achega foi inferior á cantidade pactada. Creemos que é unha oportunidade agora cos orzamentos da Xunta de Galicia para que a comunidade autónoma este á altura do que di e, por outro lado, a cumprir o que di o propio convenio firmado no seu día. Xa non entro na propia débeda histórica que está aí, sino, cando menos, en igualar o mesmo que pon o Concello, porque poderíamos escoitar ou que alguén tivese a tentación de criticar a falta de fondos para o Consorcio da Música cando o que vemos é que ano tras ano, frente aos recursos que pon o Concello, a Xunta non cumple a súa parte e entendemos que non estamos a falar de cantidades moi relevantes, tendo en conta que é unha administración que move 14.000 millóns de euros nos seus orzamentos, frente a unha administración local de 375 millóns ou un pouco máis dos 400 consolidado. En calquera caso, creo que é importante unha reflexión ao respecto, porque non debe de ser única e exclusivamente o Concello o que soporte as dificultades ou novas realidades do Consorcio de Promoción da Música. Finalmente, tamén se aportan 150.000 euros para asumir os costes salariais dos profesionais da Escola Municipal de Música e algunhas actuacións que se deben de acometer e que están postas de manifesto por activa e por pasiva e que debían de ter sido asumidas no seu momento, formando parte dun acordo que eu creo que se debe non só de cumprir, sino de executar. Outros 130.000 euros para os gastos de conserxerías en instalacións deportivas e 360.000 euros máis para o funcionamento do servicio de Bici Coruña. Un servicio de Bici Coruña que eu creo que está convertido nunha política pública que identifica claramente non só a este goberno, diría que a este goberno con claridade e a nosa alcaldesa, pero creo que ademais é unha sinal de identidade clara deste tempo e desta cidade. 14.000 abonados anuais, creo que é unha cifra, desde logo que nin nas millores previsións a corto prazo estaba contemplada. Evidentemente había moitas expectativas, creo que hai un traballo detrás de moito tempo, de moitos compañeiros e compañeiras, de moitos funcionarios da empresa pública Emusa, pero creo que hai sobre todo unha resposta cidadá frente aos que negaron e negan a importancia de que haxa outros medios de comunicación que sean sostibles e que ademais se ve que ten encaixe na nosa cidade frente aos agoreros das catástrofes permanentes. Eu creo que Bici Coruña simboliza perfectamente unha aposta que está sostida no tempo e que ademais, pois dende o ano 2019 que Inés Rei é alcaldesa, se non recordo mal, creo que duplicamos ampliamente a rede ciclable. Creo que estamos nun volumen relevante de estacións de bicis e creo que eso se vai incrementar notablemente nos vindeiros anos.
todo é susceptible de ser millorable, pero desde logo creo que é algo que debería de suscitar un amplio consenso, porque tamén suscita un amplio consenso social. Coido que todos os temas que están recollidos no M6 son relevantes. Evidentemente, habrá argumentos de todo o tipo, pero o que se busca é a eficiencia en canto ao gasto, ni máis ni menos que aquelo que non se gastou ata o de agora, destinalo a aquelo que é preciso sufragar ou investir nel para rematar o ano cadrando o mellor posible as contas. Por si alguén non recorda o que son os orzamentos, o que se fai é unha previsión de gastos e unha previsión de ingresos. E, polo tanto, o que estamos é intentando saldar aquelas facturas que teñen un gasto superior e dar resposta a aquelas necesidades ou coyunturas que se foron poñendo de manifesto ao longo do ano. Alguén podría decir que é un modificativo escoba, cada quen o pode alcumar como considere, o que é indudable é que o que se busca é a eficiencia en torno aos gastos que están xerados e ás partidas que, non sendo executados no ano natural, poden ser destinadas a adiantar esos pagos. Agardando que este asunto poida ser de interese para todos e para todas e agardando que poidamos obter a súa aprobación, evidentemente traese esta proposta despois de ter as conversas necesarias para elo, pero en calquera caso creo que non me corresponde a min entrar en moito máis detalle, darlle as gracias a todos e ata aquí. Moitas grazas. Comezamos o turno de debate. 7 minutos na primeira quenda. Señor Jorquera do BNG, ten a palabra. Bo día. Como é habitual, quero aproveitar a miña primeira intervención para saudar a todos os presentes, o persoal do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e aos membros da corporación. Tamén tiña a intención de saudar o público que estea seguindo este pleno por streaming, polo tanto, lamento que fallase o sistema. O BNG vai votar a favor da aprobación definitiva do expediente M5 e da aprobación inicial do expediente M6. Imos votar a favor do M6 por responsabilidade, porque nel se contemplan suplementos de crédito para pagar diversos abonos pendentes, entre eles facer fronte ao pago de facturas da compañía de tranvías por un importe de case 8 millóns de euros. Se os servizos se efectuaron, hai que proceder ao pago. Contémplanse 2 créditos extraordinarios en Musa necesarios para compensar as perdas contraídas polos gastos derivados do servizo de Bici Coruña. Contémplase tamén un suplemento de crédito de máis de 600.000 euros para resolver o problema de liquidez no Consorcio de Promoción da Música, derivado das obrigas pendientes de 2023. Pero teño que dicir que para o BNG non abonda. É imprescindível dunha vez por todas abordar os problemas estruturais do Consorcio. Non é de recibo que a Xunta non salde a débeda de máis de 5 millóns de euros e que a alcaldesa non teña, ante esta situación, unha actitude de maior exixencia. E tampouco é de recibo que, mentres os gastos estruturais se incrementaron, en particular os gastos de persoal e de administración xeral do Consorcio, non o fixesen, en cambio, outras fontes de ingresos como os patrocinios. E se a causa é un problema de dirección, hai que abordar tamén ese problema de dirección. Valoramos positivamente a nova achega para que o Concello cumpra que a súa parte no convenio asinado coa UDC, imprescindível para contribuir ao desenvolvemento da cidade das TIC. Este sí que é un proxecto estratégico para a Coruña e por iso agardamos que non se demoren as achegas pendentes. E por último, quero referirme singularmente ao suplemento de crédito de 150.000 euros destinado á Escola Municipal de Música. Este suplemento é necesario para custear a suba salarial aos traballadores, abonar o pago dos atrasos por mor da aplicación do convenio e para facer fronte a gastos urxentes necesarios para o funcionamento ordinario da escola, alén de reformas e melloras que necesita o edificio e que haberá que cometer sen máis demora. Pero teño que dicir que non estaríamos nesta situación se se tivese respetado o acordo orzamentario ao que chegamos para este exercicio 2024. Pois na súa aprobación definitiva incluíuse unha modificación a proposta do BNG e pactada co Grupo Socialista
para incrementar a dotación en 250.000 euros, que nunca chegaron á Escola Municipal de Música, senón que foron utilizados para diminuir o déficit do consorcio. Non só non se respetou o acordo, senón que o concelleiro faltou a verdade na resposta que se lle deu ao BNG nun debate plenario. Por iso, repito, non estaríamos nesta situación se se tivese respetado o acordo orzamentario ao que chegamos para este exercicio 2024. E por iso anuncio, aínda que por responsabilidade vayamos votar a favor deste modificativo, que non vemos posíbel chegar a un acordo co Grupo de Goberno para os orzamentos de 2025. Como anunciamos o 30 de setembro, o BNG condicionaba o principio das negociacións ao cumprimento do grosso dos acordos asinados, quer o acordo de investidura, quer o acordo que deu lugar aos orzamentos vixentes. Case 2 meses despois, constatamos que moitos deses acordos continúan sin ser cumpridos. Por tanto, teño que anunciar que o BNG non vai suscribir un novo acordo co Grupo de Goberno para os orzamentos de 2025. Se hai orzamentos no ano 2025, non será con o noso voto favorável. E aquí quero determe un momento, señor concelleiro. Góstame ser xusto, intento sempre non confundir o touciño coa velocidade, por iso recoñezo os seus esforzos para facer posible un acordo orzamentario. Fixo cando anunciou a conxelación das taxas, por moito que saiba que sen o apoio do BNG unha suba era imposible. Fixérono o anunciar a suspensión de licenzas nas percebeiras. Era un trámite necesario para dar cumprimento ao acordo de investidura que contemplaba a modificación do PEXón nese ámbito. Fixérono en moitas cuestións, tamén co cárcere, ou poñerse no ámbito judicial a demanda da SIEPSE. Aínda que sabe que hoxe estamos nesta situación moito máis vintaxosa para recuperar o cárcere, porque en decembro de 2022 votamos en contra do acordo que chegou o goberno local coa SIEPSE. Se non fose así, o Concello tería pagado xa 2.300.000 euros. Pero, aínda que recoñeza os seus esforzos, o BNG non vai suscribir un acordo orzamentario porque se quebrou o principio de confianza. E non serán posíveis novos acordos mentres non se restaure. Dixen que coa Escola Municipal de Música non estaríamos nesta situación se se tivese respetado o acordo orzamentario. O mesmo compre dicir das baixas que se contemplan neste modificativo e noutros modificativos anteriores, para liberar crédito para poder facer fronte a outros pagos. Baixas que afectan, entre outras cousas, o plan de mellora dos centros cívicos e bibliotecas, o plan de mellora de recintos culturais municipais, a actuacións no Castro del Viña e no Castelo de San Antón, a actuacións nos barrios, moitas delas actuacións que estaban contempladas nos orzamentos de 2024 a proposta do BNG. A razón que se nos dá é que na maioría dos casos os proxectos aínda non están listos para licitar e, por tanto, non dá tempo a que se executen no tempo que resta até fin de exercicio. Pero quero lembrar que é o goberno local a quen lle corresponde dar impulso aos distintos proxectos para que estean listos en tempo e forma e se poidan executar. E se o goberno local se centra só naquelas cuestións que forman parte das súas prioridades de axenda e secundariza os programas e actuacións incorporadas aos orzamentos por iniciativa do BNG, entón é inevitável que haxa unha creba de confianza. Hai 15 días acompañei aos veciños e veciñas da Agra do Orzán na manifestación que celebraron reivindicando o Parque da Agra. Reclamaban algo tan elemental como que se derrube o muro da Canceliña e se cedan os terreos do observatorio para que, cando menos, a primeira fase do Parque da Agra sexa unha realidade. Vostede informounos dos seus esforzos para conseguir a cesión, e non o dubido, pero o certo é que en marzo de 2023 a alcaldesa anunciou un acordo coa EMET e a apertura inmediata dos terreos do observatorio. E case 2 anos despois, a veciñanza da Agra segue agardando. Resumiuno mellor que a min Julio Ramilo. Xa vou concluindo, señora alcaldesa. Dicía que o resumiu mellor que a min Julio Ramilo, o representante dos conserxes das instalacións deportivas municipais no último pleno,
cando, lembrando los santos inocentes, dicía que non eran nin maos nin parvos, só inocentes. Dixo porque despois de 3 anos de negociación, por fin se asinou un novo convenio colectivo e desde o Concello aseguróuselles que se ían respetar as melloras salariais contempladas no mesmo. Despois se lles dixo que había que agardar a publicación do prego para a licitación do servizo, dado que se está prestando en precario, e que a súa publicación era inminente. Pasou un ano e aínda non se publicou. E agora, cando pasou a data acordada para que comezasen a facerse efectivas as melloras salariais, argumentase que hai un informe da asesoría xurídica que o empece. Todo iso, pese a que no acordo orzamentario suscrito entre o PSOE e o BNG había o compromiso de que se dotase suficientemente a mellora do servizo para asegurar a súa correcta prestación e o cumprimento das novas condicións salariais acordadas no convenio laboral. Xa remato, a cuestións como esta me refiro cando falo de que se quebrou o principio de confianza. Por iso reitero que non se dan as condicións para chegar a un novo acordo orzamentario. E como dixen ao comezo, o BNG votará a favor da aprobación definitiva do expediente M5 e da aprobación inicial do expediente M6. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Bueno, la verdad que estamos en los plenos acostumbrados a que nos cambien el orden del día. Mañana ya tenemos titular. El titular en la prensa va a ser que el bloque no va a apoyar los presupuestos este año, con lo cual el próximo año, en principio, no tenemos presupuestos. Veníamos a hablar de un modificativo y al final, ya digo, el bloque ha anunciado que no va a apoyar los presupuestos, lo cual me llama un poco la atención, el discurso, ese doble discurso que tiene el Bloque Nacionalista Galego, porque por un lado en estos momentos está apoyando este modificativo y por otro lado critica las bajas que se hacen en el modificativo. Entonces a veces no entiendo esa postura tan crítica por un lado, pero por otro lado que está avalando y apoyando siempre la gestión del Gobierno, con lo cual no deja de ser usted un cooperador necesario de todo lo que está pasando en esta ciudad y eso tiene que asumirlo. Pero bueno, vamos a hablar del modificativo. Nosotros hemos hecho unas alegaciones al modificativo número 5, que se aprueba hoy definitivamente. No se nos han tenido en cuenta esas alegaciones. Una de ellas eran las becas comedor. Por supuesto que nosotros seguimos peleando porque se incluyan en las partidas presupuestarias las becas comedor, porque más de 600 niños en esta ciudad, con el derecho reconocido por no haber fondo presupuestario, pues no pueden acceder al derecho. Y por otro lado, también estamos hablando de la ciudad de las TIC, ¿no? Nosotros habíamos pedido en el modificativo, en el M5, que se incluyera la totalidad de la deuda que existe con la universidad para la mejora de los accesos y las estaciones básicas. Vemos que en el M6, en el M5 no nos lo aceptan, pero sí en el M6 aumenta la partida presupuestaria. Y respecto al M6, pues también tenemos que decir muchas cosas. Vamos a ver, yo creo que este año, desde el mes de septiembre hasta el día de hoy, llevamos 5 modificativos, 3 en el pleno de septiembre, 1 en el mes de octubre y 1 en el mes de noviembre. Esto es un ejemplo de la forma que tiene de gobernar o de ejecutar el presupuesto este Gobierno municipal de Inés Rey. Y analizamos un expediente que nos habla de un modificativo por 10,7 millones de euros. ¿Para qué? Para pagar deudas. Y una de las deudas hablábamos del bus urbano. Decía el señor Laje que el bus urbano este año había dado cifra récord en usuarios. Mire, la cifra récord también la da en la deuda que tiene este ayuntamiento con la empresa que tiene la concesión de los buses urbanos. Y además algo que llama poderosamente la atención es que en los presupuestos se sabe que los buses urbanos funcionan todo el año. Y ustedes llevan sin pagar el bus urbano desde marzo. A día de hoy, a mes de septiembre, la deuda eran 9,6 millones de euros. A día de hoy, mes de noviembre, puede que esté a 11,7 millones de euros. Y falta noviembre y diciembre también aún por contabilizar. Dicho esto, ustedes en el presupuesto ese que elaboran no son conscientes de que todos los meses hay que pagar el bus y que lo que no puede ser es que acudamos a un modificativo, a bajas en otras partidas presupuestarias para pagar el bus. Y aún así
Aún así, no pagan ustedes la totalidad de la deuda. Y ya no digamos, no nos metamos a hablar de los 15 millones que se habla por ahí, que están pendientes de pago por las indemnizaciones, por lo que en su día fue la baja unilateral de la tarifa. También hablamos de la ciudad de las TICs, de la universidad. Tienen ustedes un compromiso de 3 millones de euros. A día de hoy, con este modificativo y con los modificativos anteriores, solo pagan 2.100.000 euros. Quedan 900.000 euros por pagar. O una universidad, por cierto, que tiene en estos momentos graves problemas económicos. Porque están hablando de un agujero que dejó el anterior rector, el que hoy es diputado socialista en el Parlamento gallego, por importe de casi 13 millones de euros. 13 millones de euros. Y ustedes, conociendo esto y sabiendo estos datos, aún le siguen debiendo a la universidad. Cuando se comprometieron, porque aquellas obras que iba a adelantar el dinero a la universidad para el acceso a la ciudad de las TICs y suministros, las iban a abonar ustedes. Hace 3 años, 3 millones de euros. A día de hoy siguen debiendo 9 millones de euros. Porque ustedes, si de algo pueden presumir, es que son un gobierno moroso. Le deben a todo el mundo. Le deben a las concesionarias de los servicios de esta ciudad, le deben a muchísimos proveedores. Este año hay que recordar que se pagaron 15 millones de euros en facturas irregulares de deudas del año pasado, y también los proveedores, el periodo de pago. Todos sabemos que por ley el periodo de pago para un proveedor debe ser de 30 días. Bueno, pues ustedes en el mes de julio alcanzaron la media de 72,84 días. Les digo más, en los 16 meses que llevan de gobierno han incumplido el periodo de pago a los proveedores en 13 meses. Luego hablamos aquí también, desde que en este modificativo, de la Escuela Municipal de Música, de los 150.000. Por cierto, solo hablamos de los salarios, no de las reformas que necesitan de reparaciones y mantenimiento que necesita la Escuela Municipal de Música. Hablamos de 130.000 euros para pagar a la empresa de conserjes de deportes, que a día de hoy no tienen contrato, por eso hay que pagar esos 130.000 euros, sin que tengan ustedes cuenta el cumplimiento de la promesa que le hicieron a los trabajadores de las instalaciones deportivas, de que iban a atender sus peticiones económicas, promesa electoral que no han cumplido, que luego aquí se aprobó una moción en este pleno y a día de hoy tampoco se ha cumplido y no tienen en cuenta sus mejoras salariales a las cuales se habían comprometido, o también los 60.000 euros para la recogida de los residuos urbanos con el contrato de emergencia, que por cierto, creo que están pagando en ese contrato a los trabajadores, a la adjudicataria de la emergencia, hasta 4 veces más caro el precio de los operarios. También la Orquesta Sinfónica. Me parece bien esta apuesta que hace por la Orquesta Sinfónica, pero recuerdo que aún quedan en estos momentos 337.000 euros que están ahí sin pagar. Dicho esto, el modificativo no solamente es lo que se quiere pagar. El modificativo viene también por las bajas que se dan en partidas presupuestarias que ustedes no están ejecutando. Y esto demuestra esta mala ejecución que tiene el gobierno municipal. Sobre todo cuando estamos hablando que en temas como son bienestar, en la Concejalía de Bienestar, las bajas son casi de 2.200.000 euros. Estamos hablando de una baja de 100.000 euros para las actividades socioculturales y estamos hablando de una baja de 2.160.000 euros para los proyectos complejos, que eran el García Sabel y el Centro Cívico de Birloque. Ya saben ustedes, cuando presupuestan, cuando anuncian el presupuesto, hablan del más expansivo, el que más invierte en bienestar social, y después vemos que las partidas que afectan al bienestar social no son capaces de ejecutarlas y las dan de baja. Los barrios, los grandes olvidados de esta ciudad. ¿Cuántas partidas presupuestarias están bajando en los barrios? Para resumir, 1,27 millones para modernizar las plazas y las vías públicas, al que hay que unir los 2,7 millones que ustedes rebajaron en el anterior modificativo
para pavimentación. Y luego dicen ustedes que apuestan por los barrios. Se nota que no van por los barrios, se nota que no invierten en los barrios y se nota que no les llegan las críticas a los ciudadanos que están hartos de su forma del abandono que tienen ustedes en los barrios de la ciudad. Instalaciones deportivas, más de lo mismo. 215.000 euros trabajan ustedes dan de baja para las estaciones deportivas, que hay que unirle los 155.000 euros que también dieron de baja anteriormente en los modificativos anteriores. No apuestan ustedes por el deporte base, no apuestan ustedes por las instalaciones deportivas, que están muchas de ellas deterioradas. Yo digo, esta es la forma de gobernar que tiene este gobierno municipal. En el modificativo viene un documento que para mí es muy aclaratorio, cuando hablo, por ejemplo, de la falta de inversión en los barrios. Termino ya. En el mes de septiembre tenían ustedes 101 millones de inversiones sin ejecutar, según el documento que presentaron con el modificativo. En noviembre, 98 millones de euros tienen ustedes hoy sin ejecutar. Señores del bloque, ustedes siguen apoyando estas cosas, porque ustedes, de la le digo, son los cómplices necesarios para esta falta de ejecución de presupuesto. Son los cómplices de todo lo que pasa en los barrios en esta ciudad, del abandono de los barrios. No vengan aquí con discursos que son ustedes los que apoyan a los barrios, cuando ustedes están apoyando hoy este modificativo, que no demuestra más que es la mala gestión que tiene este gobierno municipal. Gracias por su atención. Muchas gracias, señor Lorenzo. Turno para el Gobierno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, darlle as gracias ao Bloque Nacionalista Galego, o señor Jorquera, polo seu apoio ao M5 e ao M6. Evidentemente, forman parte dun diálogo e dun entendemento, senón non sería posible que estuveramos no punto no que estamos. Non sei se iso o convirte en cooperador necesario ou non, o convirte en que representa unha serie a un número de cidadáns, obtiveron un número de votos e, polo tanto, pois, a política funciona así, quer dizer, con entendemento e con diálogo para poder aprobar unha serie de acordos. Evidentemente, vostede fixose aquí un anuncio e, desde logo, diante dese anuncio, o que lle podo decir é que a man do goberno municipal é unha man que está tendida. Eu agradezcolle que teña recoñecido os esforzos feitos e que se seguirán facendo, evidentemente, ou non pode ser de outro xeito. Creo que temos en marcha moitas actuacións que forman parte dos acordos que temos suscritos co BNG. Entendo que hai ritmos diferentes. Por recordar algunhas cuestións, quero recordar que temos en marcha a negociación para a regulación das viviendas de uso turístico, a ordenanza de mobilidade sostible. Temos en marcha dúas ordenanzas máis de funcionamento municipal. Creo que podo decir que hai, tanto no que se refire a instalacións deportivas, regulación de área metropolitana, consellos económicos e sociais, decisións que son todas de calado e que levan tempo, acordos que teñen que ver tamén coa planta de tratamento, é dicir, nalgúns deles os tempos van bastante similares ao que estaba acordado, noutros hai algún tipo de retraso. Evidentemente, o funcionamento dun goberno non é o mesmo que estar na oposición. Vostedes fan o papel que consideran convinte, o máximo respeto pola súa posición. Creo que o dixemos abertamente, e vostede o sabe, este goberno municipal ten unha relación prioritaria co BNG, unha relación prioritaria co BNG derivada dos acordos aos que se chegou, sin que eso supoña ningún cordón sanitario, e se planteou que puidera haber unha negociación orzamentaria. Vostedes, polas razóns que vostede dou, ou por outras, das que, desde logo, eu non teño que entrar nin sair, deciden que non haxa unha negociación formal de orzamentos. Temos que respetalo, como non pode ser de outro xeito, o cal non quere decir que o Concello
renuncie a ter un orzamento, igual que no Concello de Pontevedra decidiron que houvese un orzamento para o exercicio 2024 e decidiron vostedes gobernando que non se producía unha negociación co Partido Socialista. A vida continúa, o Concello orzamentos necesita, pero tamén hai moitos acordos que están moi traballados, que están pendentes e que eu creo que será unha oportunidade seguir falando deles. É dicir, dende o Goberno Municipal non só non nos negamos, sino que redoblaremos os esforzos para que se poidan seguir construindo políticas progresistas neste Concello. Creo que non ten sentido facer unha renuncia a algo que é o natural, que é o diálogo e o entendemento, respetando que son forzas políticas cada unha diferente. Señor Lorenzo, eu entendo que vostede formule a crítica que considere convinte. O que é evidente é que hai algunhas cousas que agora entrarei no detalle, teñen que ver con, seguramente vostede o esqueceu e eu lle vou a recordar, pero seguro que está de acordo no que lle vou a decir. Así quero facer unha precisión, señor Jorquera, vostede relatou que lle déramos conta, que eu mesmo lle den conta das negociacións e tamén dos avances, porque non decilo, con respecto á negociación coa EMET. Chegouse a firmar un protocolo, houve cambios nese ámbito, se retomaron as negociacións. Quero recordar, e non mo entenda mal, que debe de ser algo bastante complexo este asunto, aínda que a mí me parecía que, seguramente como a vostede, que debería de ter menos complexidade. Quero recordarlle que xa sendo vostede senador, xa pasou algún tempo, como vostede sabe, vostede mesmo se interesou porque se fixera a cesión. Non sei se isto supón a favor ou en contra, porque ás veces, como a política está como está, facerlle recoñecementos ao adversario parece que pode parecer unha debilidade. O señor Jorquera xa se interesou por este asunto fai moito tempo e creo que ben interesado. O goberno do que formou parte o señor Lorenzo, polo que eu estive vendo na hemeroteca, tamén non só se interesou, sino que intentou facer gestións para conseguir que ese parque do observatorio pasara a disfrute de todos os coruñeses e coruñesas. A realidade é que estamos máis cerca ca nunca. Eu espero que os detalles e os datos que vostede coñece en o señor Jorquera poidan culminar finalmente con esa cesión. E, polo tanto, creo que máis alá da crítica que cada un poida formular, creo que o que nos toca a nós como goberno é traballar para conseguilo. No pasado non foi posible, non? Podría dicir agora que no pasado se chegou a anunciar, incluso houve unha visita dunha ministra, Ana Pastor, con un alcalde, o señor Negreira, no que anunciaron que iba a comenzar xa a reforma de Alfonso Molina, pero pasaron moitos anos desde ese anuncio e quedou en anuncio. Cando se está ejecutando é agora. Por lo tanto, creo que as críticas son todas entendibles, a decisión do BNG é unha decisión, como non pode ser de outro xeito, nunha forza política diferente á do Partido Socialista, autónoma, e é unha decisión que eu creo que non debería, e a miña reflexión, non debería de impedir o seguir construindo políticas progresistas e seguir chegando a acordos. Señor Lorenzo, a ver, cando vostede fala, por exemplo, do bus urbano e da factura do bus, a ver, ao mellor non é que seamos moi listos, pero dos coches ímonos apartando. Facer unha previsión está ben. Vostede sabe, non me diga que non, vostede sabe que, dependendo do número de usuarios, a factura é unha ou é outra. Eu creo que sí o sabe, non? Digo porque é moito máis riguroso decir que ao mellor pois non se calculou ben ou non se aproximou ben a plantealo como se fora un escenario de que non sabemos que todos os meses se paga 10 euros por algo ou 100 euros ou non, é un pouco máis complexo, vale? E en calquera caso, creo que se vostede vai ao histórico sabe perfectamente por que, remato, señora alcaldesa, por que todos os anos
non estamos a falar de cuantías exactas, sino cuantías que se moven. En calquera caso, a discrepancia de fondo ten que ver con que vostede forma parte do grupo da oposición, o ve de forma diferente e tal. Solo quero recordarlle unha cousa. Non ten nada que ver con ter maiorías ni minorías. Vostedes, no primeiro ano de goberno, cando gobernaron, a única vez que gobernaron, cando o señor Negreira era alcalde, vostede, o concelleiro dos Servicios Sociais, levaban 5 modificativos. 5. Eu non creo que por eso o fixeran mal. Vostede cree que o fixo mal porque tuera 5 modificativos? Ou, cando estábamos en xullo do ano 14, vostedes levaban 14 modificativos. Non sei se lle borrou así dun plumazo da memoria. Vostede cree que por 14 modificativos o fixeron ben ou mal? E remato, señor alcaldesa. Imagino que a señora Rosa Gallego o que facía era intentar adecuar as necesidades de gasto ás realidades dos ingresos e ir adaptándose á realidade. Por lo tanto, creo que cae polo seu propio pé falar de si é moito volumen ou é pouco. A cuestión é se se acerta nas políticas ou non. E vostede acaba de decir que este concello é un concello inversor con máis de 100 millóns de euros e eu espero que siga sendo un concello inversor. E, desde logo, unha parte sustancial do que se invirte nos barrios desta cidade. Se pode seguir co mantra dicindo que non, pero, bueno, eu creo que esa é a línea a continuar. Nada máis, moitas grazas. Perdón, ben, moitas grazas, señor Laje. Pasamos á última quenda de 4 minutos. 4 minutos. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señor Lorenzo. Socios de goberno, colaboradores necesarios, cómplices necesarios. Mire, vou recorrer o método Barrio Sésamo para ver se así entenden algunhas cousas. Non somos socios de goberno. Socios de goberno son no goberno central, PSOE e Sumar, porque forman un goberno de coalición. Socios de goberno foron vostedes e Vox, porque formaron gobernos de coalición, até que vos, non vostedes, decidiu rompelos. Iso sí, é certo, propiciamos con noso voto a investidura da señora Inés Rei como alcaldesa. É certo. Igual que a vostedes, por exemplo, propiciaron co seu voto a investidura do señor Jácome en Ourense. É para ver se diferenciamos, se sabemos diferenciar. Pero estamos na oposición e exercemos a oposición. Por suposto, o noso estilo, con responsabilidade, como estamos facendo neste pleno, pensando sempre no mellor para a cidade e non causar un prexuízo nin ao Concello nin aos cidadáns. Vostede di, como anuncian que non van chegar a un acordo orzamentario, pero que votan a favor deste modificativo. Que quere? Que non se corrixan os desequilibrios no Consorcio de Promoción da Música, que non se pague a compañía de tranvías, que se deixen un descuberto en Musa polos servizos de Vice Coruña, que non haxa esa chega tan necesaria para a Escola Municipal de Música. O problema, señor Lorenzo, é que vostedes decidiron importar ao Concello da Coruña o modelo de oposición do señor Tellado e do señor Feijóo. Mire, podería resumirse así. O Prestige, culpa do capitán. O Albia e o Metro de Valencia, culpa do condutor. Os mortos en Madrid nas residencias durante a COVID, culpa de Pablo Iglesias. O Ya 42, culpa do piloto. O 11M, culpa de ETA. A Dana, culpa de Pedro Sánchez. E de Teresa Rivera, que me esquecía. Un modelo de oposición aplicado ao Concello da Coruña que consiste en calificar de pelotazos plans do goberno local para as xubias e logo votar en contra da suspensión de licenzas en Percebeiras. Se collemos a intervención do señor Antonio Deus no último pleno, resulta que para vostedes, os de Metrobacesa, son investidores locais e o que pretenden facer nas Percebeiras é unha obra de beneficencia. Un modelo de oposición que consiste en que vostedes foron colaboradores necesarios, cómplices necesarios da alta edificabilidade prevista no Castrillón, porque a aprobación definitiva do Pexón votaron a vostedes, non o BNG, señor Lorenzo, porque os seus plans anteriores para o Castrillón, cando vostedes gobernaban, contemplaban aínda maior edificabilidade e, en cambio, agora queixarse desas consecuencias.
Un modelo de oposición que consiste en criticar a situación do Consorcio de Promoción da Música, pero logo negar que a Xunta este incumplindo os compromisos de financiamento que tiñan asumidos. Un modelo de oposición que consiste en criticar que haxa moitos modificativos, entre eles para pagar abonos a compañía de tranvías que non se contemplaban nos orzamentos iniciais, cando iso era o que facían vostedes sistemáticamente cando gobernaban. Miren, vostedes collen un eslogan e non o soltan. Que cara lle sai a Coruña a Alcaldía de Santiago? Levan todo o mandato repetindo esta matraca. Pois mire, volvendo ao método Barrio Sésamo, señores do PP, para ver se así lles queda máis claro, e pese ao respeto e o agarimo que vostede no persoal me merece, señor Lorenzo. Aínda que a Alcaldía de Santiago de Compostela estivese en mans de Falange Española de las Jons e a de Pontevedra en mans do Requetés, nunca propiciaríamos con noso voto que vostedes gobernasen na Coruña. Como, obviamente, vostedes tampouco propiciarían un goberno do BNG, porque vostedes representan un modelo para Galiza e un proxecto de cidade que está nas antípodas do que defende o BNG. E mire, señor Laje, vamos a ver, a diferencia a respecto da defensa que fixen da cesión dos terreos do Observatorio ao Concello da Coruña cando era senador, que xa choveu, é que eu non anunciei a bombo en platillo que a apertura deses terreos iba a ser inminente, incluso con un croquis publicado en todos os medios de comunicación en plena campaña electoral. Esa é a primeira diferencia. Por lo demais, teño aquí o acordo de investidura suscrito entre o BNG e o PSOE e o acordo orzamentario de 2024, podería facer un repaso dos incumplimentos, pero asegurolle que nos levaría moito tempo. É moi importante chegar a acordos, mas hai un refrán que di que o papel terma do que lle voten, e calquera pode entender que de nada valen os acordos se logo non se cumpren. E quen dispuña de todas as ferramentas para os cumprir era o goberno local. Por iso reitero que non se dan as condicións para chegar a un acordo para os orzamentos de 2025. Pola miña banda, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pode pasar, señor Díaz. Señor Lorenzo, seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Jorquera, como usted hablaba de Barrio Sésamo, yo también voy a utilizar el humor de más altura, ¿no? Sobre todo por el tema de los presupuestos. Había una obra de Pedro Muñoz Checa que se titulaba La venganza de Don Mendo. En aquella obra había una estrofa muy bonita, muy divertida, que era sobre las 7:30. Las 7:30 es un juego vil, que no puedes jugar a ciegas, que juegas 100 veces 1000 y que te pasas o no llegas. Y el no llegar a dolor pues indica que mal tasas, más ay de ti si te pasas es peor. Y esto es un poco los presupuestos, y son los modificativos, que mal tasan y no llegan. Pero sobre todo que el señor Muñoz Seca inventó un género, o creó un género nuevo literario, que se llamaba el astracán, que era un género que es hacer reír a toda costa. Entonces yo creo que todo esto que estamos viendo ahora con los presupuestos, y escuchándoles a ustedes las dos versiones, me parece toda una astracanada. Astracanada se refiere, se ríen ustedes de todo y de todos. Y le voy a decir el porqué. El señor Lajetuñas decía la pasada semana que los presupuestos, que presuntamente se iban a aprobar, que hoy ya vemos que no, iban a ser los presupuestos de los barrios. Eso sí que es una astracanada por parte de este gobierno municipal. Se ríen de todos. Y tienen ahí las pruebas. Las pruebas están en que más de 220 millones sin ejecutar, o este año, en el mes de noviembre, llevamos 98 millones sin ejecutar en inversiones en los barrios. Pero por otro lado, usted decía que quería apoyar, iba a apoyar siempre por responsabilidad, todo aquello que beneficiara a los barrios. Y ahora nos está diciendo que apoya el modificativo, pero no el presupuesto. Mire, usted al apoyar el modificativo, le dije antes, está apoyando todas las bajas. Todas las bajas que se están haciendo en otras partidas presupuestarias, porque el remanente que había en este ayuntamiento se gastó
se gastó en pagar más de 15 millones en facturas irregulares. Entonces, yo todas estas formas de hacer política, usted decía, no, el PP utiliza el eslogan de que no mucho nos cuesta a los coruñeses la alcaldía de Santiago. Mire, no es un eslogan, es una realidad. Porque a mí me cuesta a veces entenderles su postura política en este concello. Como, por ejemplo, hoy. Apruebo el modificativo y, sin embargo, no, anuncio que no apruebo los presupuestos. Y con ese modificativo digo, apruebo todas estas bajas que son inversiones en los barrios, muchas inversiones en los barrios que usted dice defender. Y yo le digo, esta es la forma que tiene de gobernarse esta ciudad. Y ya digo lo que decía Pedro Muñoz Seca, o no llegas, si no llegas da dolor y si te pasas aún es peor. Ustedes no llegan en el presupuesto. Ustedes dejan a muchos niños de esta ciudad sin becas comedor. Se lo hemos pedido 2 veces en 2 modificativos. Por supuesto, en este tercer modificativo, en el M6, vamos a volver a pedirlo, como San Pedro, para ver si ustedes niegan otras veces a esos niños la beca comedor que tienen reconocida por ley. Ustedes no llegan cuando hablan de los buses. Mire, por supuesto que los buses es un servicio que se presta todos los meses y hay que prever. Usted decía que los presupuestos eran una previsión. Oiga, ustedes solo previeron 2 meses. Estamos pagando la factura de los buses no con el presupuesto, sino con las bajas del presupuesto, ni siquiera con el remanente. O la ciudad de las TICs, ustedes sabían que debían 3 millones de euros. Se habían comprometido a pagar 3 millones de euros. Por ahora llevan 2. Ya digo, con el problema que tiene la universidad. Y luego se pasan contando, se pasan hablando, se pasan anunciando cosas que después no cumplen. Y prueba de ello es las bajas que se dan en la Concejalía de Servicios Sociales, en los grandes proyectos de la Concejalía de Servicios Sociales. Más de 2 millones de euros. Prueba de ello es que ustedes, en inversiones en los barrios, pavimentación o modernizar los barrios, dejan de gastar y dan de baja 4 millones de euros. Porque a ustedes lo que les gusta es el anuncio, el decir, el gran presupuesto expansivo de esta ciudad. A ustedes les gusta poner negro sobre blanco. Lo que no saben es ejecutar ni siquiera a lo que se comprometen. Es lo que nosotros estamos denunciando siempre. Esto no es forma de gobernar una ciudad. Y toda la responsabilidad, o el 90% de todo lo que está pasando, señor Rangel, la tiene usted, que, como dije siempre, tiene el 90% de las competencias. Gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Turno para o Goberno que pecha o debate. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, estaba empezando a preocuparme ao ver que non tiña eu responsabilidade en grado sumo. Iba a competir en noticia co titular que vostede puxo ao comezo da súa intervención, pero, bueno, alégrome moito de que non perda as súas costumbres. Non sei se se capta a ironía, pero en calquera caso non é para poñerlle un toque de humor, porque non creo que sea unha cuestión de humor. Creo que é unha visión, vostede expresou, que é normal, como concelleiro na oposición, intenta destacar aquelas cuestións que considera que están mal ou que son mellorables. Eu pregunteille se 14 modificativos en menos de 3 anos do goberno do que vostede formou parte, e a única vez que gobernou o Partido Popular con maioría absoluta, se vostede considera que eso significa que é facer mal as cousas. Non sei, presupuestaban mal, non atendían os problemas, seguramente había un pouco de todo, non? Seguramente había un pouco de todo. A modificación orzamentaria é un instrumento, unha ferramenta, pois que non facer uso dela non tería moito sentido. Vostede pode coincidir nas prioridades ou non. Podo volver a repetirlle que este goberno cuadruplica o número de becas que vostede, como responsable dos servicios sociais, daba, os recursos económicos que destinaba o Partido Popular cando gobernaba a esas becas comedor, pero creo que é un debate que está ampliamente superado. Un goberno que dedica máis de 2 millóns de euros a esa partida e un volumen
de becas suficientemente amplio. Outra cousa sería que vostede fixera unha reflexión máis de fondo si podemos mellorar a formulación, a canta xente debemos de chegar, etcétera, etcétera, que eu creo que abriría un debate de outra natureza, seguramente máis constructivo, pero en calquera caso eu respeto a súa posición. Intentei dicirlle que os costes do transporte público veñen derivados de bonificacións que se deciden cando hai unha política de Estado de bonificar ampliamente o transporte público. Por certo, este Concello xa o bonificaba con anterioridade, que non é novo. O que se fixo foi un incremento moi notable, que ten un coste moi elevado, e iso tamén deberá levar consigo unha reflexión. O que é indudable é que se chegamos a 27 millóns, que a mí non me parece que sexa unha cifra menor, 27 millóns de viaxes nun ano, e, polo tanto, estamos en cifras récord a todos os niveles, creo que se pode ver. Creo que, desde logo, merecería unha reflexión máis de fondo con respecto a onde se poñen as prioridades orzamentarias, e se iso vai a formar parte tamén do debate no ámbito estatal. En calquera caso, non vin argumentos de fondo, vin silencios clamorosos ou omisións cando se fala do Consorcio de Promoción da Música. Fixen unha apelación expresa á débeda histórica que ten a Xunta de Galicia ca cidade, neste caso, co Consorcio de Promoción da Música, coa Orquestra Sinfónica, máis de 5 millóns de euros. Interpelei para que, cando menos, igualen o que destina este Concello ao Consorcio de Promoción da Música, dito de outro xeito, a que cumplan o que teñen firmado. A resposta foi o silencio, a omisión, mirar para outro lado, ali donde teñen algunha responsabilidade. Paréceme bastante preocupante, porque despois se lles enche a boca a hora de falar do Consorcio de Promoción da Música, da Orquestra Sinfónica, pero o señor Lorenzo non lle dedicou ningunha milésima de segundo na súa intervención. Non é que non lle dedicara 20 segundos, é que non lle dedicou unha milésima de segundo á Orquestra Sinfónica de Galicia e o feito de que a Xunta de Galicia non poña os mesmos recursos que pon o Concello. Fíxese que non lle formulei unha proposta para que adicara máis, senón para que cumplira o convenio, o que ten firmado. Falamos do transporte, por suposto. Falamos da cidade de Astí. Señor Lorenzo, este goberno avanza coa creación da sociedade xestora e avanza co acordo que ten ca Universidade para ir facendo os pagos tal como os traemos aquí. Por lo tanto, se falamos de todo, por que non falamos da Orquestra Sinfónica e do que deixa de abonar a Xunta de Galicia? Bueno, non sei, pero desde logo a mí me parece un silencio clamoroso. Non sei se se trata de falar do mus, da escoba ou do chinchón. Vexo vostede fala do xogo das 7:30. En calquera caso, a min os orzamentos da cidade me parecen algo serio e importante. Señor Jorquera, respeto, como non pode ser de outro xeito, a posición que ten o BNG. Respetando a decisión que ten o BNG, teño que dicirlle que non entendemos que o BNG renuncie a participar na elaboración dos orzamentos sin nin siquiera comenzar unha negociación. É evidente que a súa posición non responde a desacordos sobre o destino das contas públicas, xa que non chegamos a entrar niso. Respeto a posición que adoptan, pero creo que non é unha boa decisión quedarse fora da posibilidade de negociar uns orzamentos. O que sí lle quero decir é que nin renunciamos a chegar a máis acordos co BNG, nin que todas as mesas de diálogo que temos abertas poidan continuar. Eu agardo que a posición do BNG sexa construtiva e, desde logo, non sea unha posición acomplexada porque dende o PP lle dicen que acordan sempre co Partido Socialista. Eu o que me pregunto é con quen van a acordar.
nun eixo esquerda-dereita, entendo que a relación máis natural é a do acordo e do entendemento co Partido Socialista, o cal non quere decir que teñamos a mesma posición. Remato, señora alcaldesa, respeto a súa posición autónoma, respeto as discrepancias e respeto que non pensemos igual, pero creo que polo interés da cidade deberíamos de seguir traballando para que haxa máis acordos. Remato, dende o goberno local non renunciamos a que a cidade teña presuposto en 2025 e imos a seguir traballando para ese obxectivo. Señor Jorquera, no ano 23 o goberno municipal do señor Lores en Pontevedra, onde goberna o BNG, intentou que houvese un orzamento, non foi posible, e houve outro orzamento. Eu agardo que entenda que a súa renuncia o que abre son outros camiños e, desde logo, que a cidade debe de ter o presuposto máis ambicioso posible e, desde logo, reitero o que dixen a semana pasada. Creo que a aposta polos barrios do goberno de Inés Rei se pode ver ratificada e incrementada. É unha pena que o señor Lorenzo non o vexa así, pero creo que temos que seguir traballando nesa dirección. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación destes dous asuntos por separado. Votos a favor do asunto número 2. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Votos a favor do asunto número 3. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobado tamén. Pasamos aos asuntos 4, 5 e 6, que serán debatidos conxuntamente en un único turno de 3 minutos e, a continuación, procederemos á votación por separado. Señor secretario. Asunto número 4, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 6, reguladora da taxa pola prestación do servizo de recollida e tratamento do lixo e dos residuos sólidos urbanos do Concello da Coruña para o exercicio 2025. Asunto número 5, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 52, reguladora de impostos sobre vehículos de tracción mecánica do Concello da Coruña para o exercicio 2025. E asunto número 6, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 55, reguladora de impostos sobre construccións, instalacións e obras do Concello da Coruña para o exercicio 2025. Ben, moitas grazas. Ten a palabra en primeiro lugar o portavoz do Goberno local, señor Laje Tuñas, e despois haberá unha quenda, como dixen, de 3 minutos. Pode sair, señora Canosa, sustitúame temporalmente. Grazas. Señor Laje, ten a palabra. Bo día de novo. Traemos aquí a modificación puntual das ordenanzas do lixo, do icio e do imposto de vehículos de transmisión mecánica. Este goberno xa avanzou no último pleno a súa intención de congelar tasas, impostos e prezos públicos para o ano que ven. Realmente, cabe recordar, ademais, que xa levamos tempo aplicando unha serie de bonificacións importantes e por distintas causas en moitas das nosas ordenanzas e precios públicos. O cal, tal vez máis, o caso máis visible, é o do propio bus urbano do que acabamos de falar. Eso non impide recordar que desde o ano 2019 levamos aprobado ata 29 modificacións distintas baixo unha premisa que é a da xustiza social e a do reparto equilibrado das cargas impositivas, de tal xeito que contribuía máis quen máis ten, ata o punto onde pode operar este goberno, lóxicamente. Entre as distintas bonificacións aplicadas ao longo dos últimos 5 anos figuran algunhas, como todos recordarán, vinculadas á pandemia, entendendo entón que tiñamos que axudar tamén aos cidadáns que se viron privados de determinados servicios. Hoxe vimos a facer aquí o mesmo, máis por outra causa. Todos lembramos, desde logo, que houve moito debate en torno á presión fiscal. Todos lembramos que houve moito debate en torno a si se podían mellorar as ordenanzas fiscais ou non. Creo que xa o comentei no pleno pasado, vamos a facer un estudio pormenorizado da presión fiscal e da millora dos tributos na cidade ao longo do ano 2025 para enfocar o 2026, se é posible e hai acordo, con unha millora das ordenanzas fiscais, pero, en calquera caso, non renunciábamos a facer milloras que, desde logo, contribuyen a perfeccionar
a norma, tanto na ordenanza reguladora número 52 como na número 55. Non varían os tipos impositivos, pero adaptamos os textos en aras dunha maior claridade. E, por outra banda, tamén introducimos o compromiso explicitado pola alcaldesa no verán a raíz dos sucesos acaecidos derivados da folga non folga da recollida do lixo. Digo folga non folga porque todos coñecemos que foi unha situación de máxima tensión bastante diferente a un proceso de folga convencional. Evidentemente, alguén pretendeu botarlle un pulso á cidade. Creo que a estas alturas habrá poucas dúbidas de que quen representa a todos e a todas na súa expresión máxima, como é a nosa alcaldesa, pois adoptou unha decisión que non é fácil, pero desde logo que era imprescindible, que era non ceder á chantaxe e pois poñer fin a unha forma de operar e unha forma de funcionar que desde logo sufriran non un goberno dunha cor política, sufriran todos os gobernos ata que houve unha alcaldesa que decideu mandar parar ou un xa está ben e non poder darlle máis carrete a unha fórmula esgotada de chantaxe permanente á cidade. Pero tamén fixo un compromiso e ese compromiso se traslada xusto cando o Servizo de Xestión Tributaria entendeu que se debía de facer que é ca modificación da ordenanza fiscal número 6, donde se introduce un pequeno desconto, o 10%, que se aplicará no trimestre seguinte á entrada en vigor. Bueno, aquí se fixo referencia, fixo concretamente o señor Jorquera, e creo que fixo unha referencia clara, a que compartíamos esta decisión. E, bueno, hai moitas formas de contalo. Evidentemente, o goberno ten unha responsabilidade final, e a responsabilidade final é optar pola conxelación. Se exploran sempre todos os escenarios. Por lo tanto, creo que tamén neste caso hai acordo en torno a esa conxelación que anunciamos no último pleno, o cal non impide de que poida haber opinións diferentes ou o cal non impide que haxa propostas diferentes. Eu agardo que poidan sair adiante estas 3 modificacións e que podamos traballar no ano 2025 para unha millora da ordenación fiscal que temos a través da regulación de ordenanzas para que no próximo mes de novembro do ano 25 podamos intentar facer unha millora sustancial. Dito isto, tamén é importante outro estudio que se debe de facer e ten que ver coa prestación de servicios por parte do Concello de competencias que son impropias ou, desde logo, que non corresponden á administración local, porque tamén todos deberíamos de saber que costes estamos soportando facendo fronte a gastos que deberían asumir outras administracións, basicamente para que teñamos o conxunto da radiografía todos e todas. Nada máis e moitas gracias nesta primeira intervención. Señor Jorquera. Moitas grazas. Anuncio que o BNG vai votar a favor. A modificación da ordenanza fiscal número 6, como se ven de explicar, introduce unha disposición transitoria para reducir un 10% a cota da tarifa domiciliaria da recollida do lixo no primeiro trimestre posterior á entrada en vigor desta modificación, para así compensar pola non prestación ou a prestación moi deficiente do servizo durante o conflito do lixo do verán de 2024. O resto das modificacións recollen melloras técnicas e de redacción que contribúen á clarificación dos textos, pero non conlevan subas a respecto das taxas e impostos actualmente en vigor. Nese sentido, reitero o que xa manifestamos no último pleno ordinario. Nas conversas que mantivemos co grupo de goberno, manifestámoslle que non íamos apoiar ninguna modificación que conlevase unha suba de taxas e impostos, dado que xa este ano se procedeu unha actualización e, ademais, as ordenanzas fiscais, ao noso xuízo, formaban parte dun acordo orzamentario que daquela se estaba moi lonxe de acadar.
Nese pleno, o Grupo Popular intentou apuntarse o tanto presentando a conxelación das taxas como unha proposta súa. Non debeu quedar moi contento en como foi recollido ese farol nos medios de comunicación e por iso agora o PP, para intentar asomar cabeza, propón unha rebaixa de taxas e impostos. Xa lles anticipo que non será con noso apoio. Unha cousa que consideremos que, dado que xa se produciu unha actualización neste exercicio, non é o momento dunha nova suba, e outra, que nos abonemos a súa demagoxia fiscal. Nós estamos a favor do público, señores do PP, e as taxas e impostos son necesarios para fortalar os servizos públicos e as políticas sociais. E, ademais, terían que explicarnos como se conxuga que, mentres defenden unha rebaixa, a maioría das propostas que fan vostedes no Concello conleven máis gasto. Entre outras cousas, intentando que o Concello asuma gastos que son competencia da Xunta de Galiza. Unha xunta, por certo, que contempla no seu proxecto de orzamentos deste ano un incremento dos ingresos por impostos de 426 millóns de euros. Por iso reitero que non nos imos abonar a súa demagoxia fiscal. Mire, señor Lorenzo, e unha das razóns polas cales non vamos a chegar a un acordo orzamentario para o ano 2025 é porque, efectivamente, houve moitas actuacións nos barrios que non se acometeron en 2024 pese que estaban contempladas nos orzamentos. Esa é unha das razóns. Pero eu teño que dicirlle que tamén son investimentos nos barrios, as melloras nos centros de saúde, as melloras nos centros de ensino, que haxa residencias públicas para os nosos maiores e a desatención por parte dos orzamentos da Xunta de Galiza naquelo que é competencia da Xunta de Galiza os barrios desta cidade é absolutamente escandalosa. A parte de que tamén lle lembro de que no último punto da orden do día do pleno extraordinario de hoxe se ten que debatir unha corrección dunha adenda ao CHUAC por mor de que a Xunta de Galiza non cumpliu os seus compromisos de investimento. Polo tanto, leccións axustas, señor Lorenzo. Xa para rematar, señor Laje, complexos co PP, de verdade que poucos. Sabemos, co anuncio que fixemos, que se abre un escenario onde hai outras vías para sacar adiante uns orzamentos, somos conscientes, son ferramentas que ten o goberno local e a súa utilización é lexítima. Pero quero rematar cunha reflexión. Se poden presentar para 2025 os orzamentos máis bonitos do mundo, porque o papel terma de todo, pero para que os orzamentos sexan creíbles, hai que demostrar na práctica que logo se cumpre o acordado. E o BNG ten disposición, por suposto, a chegar a acordos sempre, pero hai unha premisa básica, que previamente se cumpla o que xa estaba acordado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bien, traen aquí a pleno hoy la modificación de 3 ordenanzas fiscales. Y la verdad que últimamente en los plenos no hablamos tanto de lo que se lleva a pleno, ¿no?, del contenido del pleno, sino que se hacen anuncios de otros temas que, bueno, creo que son importantes. Como hoy estamos hablando de las ordenanzas fiscales, la semana pasada, o en el pleno pasado, mejor dicho, el señor Laje hizo el anuncio de que iban a congelar los impuestos. Por cierto, señor Laje, mire, una cosa, por mí no se preocupe, ¿eh? Por mí no tiene que preocuparse. Usted tiene que preocuparse por los ciudadanos. Yo no soy importante. Usted dice que se preocupa por mí, que le preocupa lo que yo hago. Preocúpese usted por los ciudadanos, que usted ni se preocupa por ellos, ni se ocupa de ellos. Dicho esto, ya digo, anunció usted el otro día la congelación de los impuestos. Yo también estoy escuchando hoy al señor Jorquera todo lo que está diciendo respecto a la congelación de los impuestos, que es todo lo que dijo el año pasado, hablando hoy de que si el PP quería que se bajaran los impuestos. Es el mismo discurso. Nosotros pedimos que se bajen los impuestos y el año pasado pedimos que se congelaran. Usted dio el mismo discurso cuando nosotros pedíamos la congelación que hoy que pedimos la rebaja de los impuestos. Demagogos, etcétera. Claro, usted de un año para otro cambia de criterio,
lo que el año pasado le parecía que era demagogia de congelar los impuestos, este año le parece que es maravilloso congelar los impuestos. Pues yo digo, pues nosotros siempre vamos un paso más adelante y pedimos no solamente que se congelen esos impuestos, que nos parece una buena medida, sino que se rebajen los impuestos. Y le voy a dar razones que usted sabe como yo. ¿Para qué total subimos los impuestos si no ejecutan el presupuesto? ¿Para qué quieren ustedes subir los impuestos si recaudan más después de lo que invierten en la ciudad? ¿Por qué estamos a los ciudadanos pidiéndole dinero si después este gobierno municipal que usted apoya no es capaz, ya digo, de llevar a cabo sus propuestas ni ejecutar el presupuesto? Por eso nosotros pedimos eso, aparte en un momento que todos sabemos cómo está la situación de las personas, que les cuesta llegar a fin de mes, cómo están las hipotecas, cómo están los alquileres, cómo está la cesta de la compra, cómo ha subido la inflación en este país, y no es momento de recaudar. Y sobre todo, ya digo, cuando aparte después lo que se recauda ni siquiera se ejecuta. Y el Partido Socialista, bueno, pues también me parece bien que congelen los impuestos, ya digo, como medida, lo progresista. Ya no sé cuándo se suena. El año pasado yo no era progresista, este año sí soy progresista, evolucioné porque pido la congelación. Pero como pido la rebaja, ahora ya dejé de ser otra vez progresista. Bueno, el próximo año seguramente ustedes lo rebajarán y volveré a ser progresista, porque ustedes van siempre con un año de retraso, actúan mucho en diferido. Y traen ustedes este año, en este momento, bueno, tres modificaciones de tres órdenes fiscales, una del ICIO, que es una mejora del texto para un mejor conocimiento jurídico, para una mejor práctica jurídica. Después, el impuesto sobre los vehículos de tracción mecánica también trae una modificación de la balanza fiscal. Es verdad que el carácter indefinido, esa palabra, carácter indefinido durante o exercicio no que se produce a matriculación é o siguiente, esa palabra pues lleva a confusión, ¿no? El carácter indefinido. Es verdad que ya que ustedes apuestan tanto por lo ecológico, que apuestan tanto por el medio ambiente y por la lucha contra el cambio climático, lo bueno sería que se bonificara indefinidamente, mejor dicho, a estos vehículos eléctricos y no solo durante 2 años. Y luego traen la ordenanza fiscal de la tasa de basura y nos venden como la gran noticia que el gobierno de Irene Rey va a rebajar la tasa de basura a todos los ciudadanos porque durante la huelga recibieron la prestación del servicio. Bueno, vamos a ver, yo antes hablé de la estracanada, que era el reírse de todo el mundo todo el tiempo. A mí esto me parece, ya dije, hasta una falta de respeto. Que esto se anuncie de esta manera, cuando la rebaja de la que estamos hablando va a suponer entre 1,72 y 1,51 euros en el recibo del segundo semestre. O sea, un café para un miembro de la familia, no sabemos para quién, es la rebaja que tiene esta ciudad por el tema de las basuras, cuando durante todo el verano hemos sufrido todos una huelga o no huelga, porque aquí ya no se sabía lo que estaba pasando, pero sí que había una falta de recogida de basuras y que además que yo creo que se actuó por parte de la alcaldesa muy lentamente, porque primero dijo que estaba atada de pies y manos, que no podía hacer nada, después, ya un poco tarde, declaró la emergencia y ahora nos propone esta rebaja del 1,5 euros por familia en el recibo del próximo año, porque solo es un trimestre. Lo anunciamos como la gran medida que tiene este gobierno municipal. Bueno, el problema sigue ahí, la de basura. Tendremos que hablar mucho. La alcaldesa hablaba de normalidad, que ya estaba todo normalizado, y estos días hemos visto que más de un 30% de los trabajadores no van a trabajar. Hay una extensión muy grande, cuando la media estatal es un 8%. Y usted, que señor Jorquera, y termino ya, que habló hoy de incumplimiento por parte del gobierno socialista, de los acuerdos, recuerdo que su primer acuerdo para 6 meses era la apertura de un proceso de investigación para determinar se as empresas concesionarias dos servicios de limpieza e recollida do lixo se inhibiron das súas responsabilidades. Han pasado 17 meses e aún non sabemos nada desta comisión de investigación. Moi caro le sale a usted este apoio. Muchas gracias. Moitas grazas. Duplicou o tempo, señor Lorenzo. Había 3 minutos e vostede falou os 3 minutos e outros 3 minutos máis e 11 segundos. Controlen, por favor, os tempos e, se non ten a palabra.
Non ten a palabra. Controlen os tempos, se non pídanme 6, é que non pasa nada. Eu teño todo o día, pero non me digan 3 e logo falan 6. Señor Laje, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Creo que o asunto está debatido, creo que non podo aportar moito máis, creo que aquí se reabriron outros debates que teñen pouco que ver cas ordenanzas. Creo que o sustancial é que ao longo do 2025 debemos de estudiar a millora da fiscalidade para o 2026. Cando teñamos datos, pois traerémolos. Evidentemente, hai outra parte que ten que ver con poder chegar a un acordo para esa millora da fiscalidade e espero que con quen este disposto a mellorar a fiscalidade, pois se xa posible os acordos, e con aqueles que creen que non hai que mellorar a fiscalidade, pois lóxicamente será máis complicado. En calquera caso, creo que o debate está dado e pola miña parte nada máis. Se con isto aforramos 2 minutos, pois benvidos a eso. Ben, moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación destes asuntos. Votos a favor do asunto número 4. Votos en contra, abstencións, queda aprobado. Asunto número 5, votos a favor, votos en contra, queda aprobado. Asunto número 6, votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos xa ao último asunto, o asunto número 7, haberá unha exposición inicial e despois 3 minutos. Son as 11:32. Como saben, hai convocado un minuto de silencio ás 12, entón, si respetan os 3 minutos e na exposición inicial se fai algo razonable, chegamos a tempo. Se non, ás 11:57 paro o pleno onde esteamos para ir ao minuto de silencio. Vale? Señor Laje, ten a palabra para expoñer este asunto. O asunto 7, señor secretario. Asunto número 7. Aprobación da segunda adenda ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello da Coruña para a tramitación e formalización da obtención dos terreos necesarios para a execución das obras do novo hospital do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña e para a execución dos accesos dende a rede viaria de alta capacidade subscrito o 30 de maio de 2023. Moitas grazas, señor Laje. Agora sí, ten vostede a palabra para este asunto 7. Gracias, señora alcaldesa. Intentarei ser o máis breve posible. Como ben recordarán, no ano 2023, curiosamente antes das eleccións, a Xunta de Galicia urxiu a este Concello e este Goberno Municipal a consignar partidas orzamentarias para a construcción do novo CHUAC. Quero recordar que con anterioridade, quen era presidente da Xunta en 2021 anunciou que o novo CHUAC estaría o 80% construído no 2026. Chámase Alberto Núñez Feijóo. O Concello non só ofreceu unha cantidade inédita para financiar unha infraestructura sanitaria, 22 millóns de euros, senón que, ademais, recordarán todos e todas que viñemos a este pleno a facer unha aprobación. Incluso unha conselleira chegou a decir que os concelleiros que votaban eso no pleno non sabían o que votaban. Referíase aos do Partido Popular, porque os demais sí sabían o que votaban. Non é un invento, está por escrito. En calquera caso, diante daquela circunstancia, o Goberno Municipal e a Xunta de Galicia, a través da conselleira correspondente, reunímonos e chegamos a un acordo que foi relevante, en tanto en canto a cláusula que conseguimos introducir dentro do Goberno Municipal foi que, á vista do retraso que levaban, que nós non íbamos a financiar, xa só faltaría que unha administración que administra 375 millóns de euros financiara a unha que ten precisamente como competencias os equipamentos sanitarios e que ademais ten 14.000 millóns de euros de orzamento. Co cal, o que quedou recollido nesa adenda é que o Concello libraría fondos
na medida en que se certificara que se iban acometendo os traballos e había certificación de obra. Pasou o ano 2022 e non houbo nada. No 2023 non houbo nada. Houbo que vir a este salón de plenos a aprobar unha adenda que cambiara o cuadro de financiamento. Nese cuadro de financiamento decíase daquela que serían 8 millóns de euros os que executaría a Xunta de Galicia no novo CHOAC neste ano. Bueno, a realidade é que o dato mata o relato. Que relato mata? Anula, deixa sin efecto. Pois a realidade dun anuncio do 2022 para un hospital que iba a estar o 80% feito no 2026, a realidade é que estamos rematando o 2024 e que eu creo que todos sabemos o que hai. Ata chegamos a visualizar todos como ese reloj que se lle poñía ao Plan Galicia en aqueles tempos, do 2003, 2004, empezou a poñérselle, non sin tempo, non foi sin tempo, ao novo CHOAC. O novo CHOAC era super importante e que todos miraron para o Concello como se o Concello fora o que poñía ou quitaba, facía ou impedía a súa construcción. Bueno, a realidade é que nós cumplimos co que se nos pideu. Cumplimos con financiar máis alá de se estábamos de acordo ou en desacordo, máis alá de se ten que ser a administración local a que financie un equipamento supramunicipal como é un complexo hospitalario. Cumplimos, temos a financiación, pero quen non cumpliu foi a Xunta de Galicia. E non cumple non con este goberno, non cumple cos coruñeses e cas coruñesas. E non cumple porque se cumplira non teríamos que vir hoxe aquí a este salón de plenos por terceira vez a cambiar o cuadro de financiamento. Desta volta, teño que decir que cunha relación cordial, franca, nada que ver con situacións anteriores, o cuadro de financiamento contempla para este ano a certificación que aínda non temos na área económica, pero se supón que chega nestes días polo que nos dixeron, por importe de 547.681,73, que iso é o que nos dixeran extraoficialmente, que creían que iban a poder certificar de 8 millóns de euros, que era para este ano, que podían facer un acopio en torno aos 500.000 euros, e se contempla un escenario con 5 millóns para o 2025, 6.672.318 para o 26 e 10 millóns para o ano 2027. E eu digo, ogallá sea a última vez que se cambia o cuadro de financiamento. Para este goberno municipal non hai interés ningún en recordar ano tras ano os incumplimentos. O que si xa é un problema para os coruñeses e para as coruñesas que a Xunta teña decidido que o Hospital da Coruña é o último de todos os de Galicia sobre os que operan e actúan. É dicir, todas as remodelacións operouse en Montecelo, operouse no Chus, o Hospital de Lugo é un equipamento de recente construcción, se actuou por outra vía, non quero entrar no do Cunqueiro de Vigo, que creo que está dando bastante que falar, deixaron a Coruña para o final. Bueno, despois de deixala para o final, digo eu que polo menos os anuncios que fixeron que poidarán cumplilos. Dicen que vai a estar no 2027. Ogallá sesa verdade. Ogallá sesa verdade. En calquera caso, e ademais direilles algo que supoño que non é moi habitual, supoño que todos podemos entender que se a diferencia do ano 26 ao 27, pois entra dentro da lógica. Hai unha complexidade evidente. Cando, digamos, se fala de outros partidos ou de outras administracións, a xente suele meter o dedo no ollo. Un diferencial tan pequeno
nun equipamento tan relevante, tan grande, eu creo que é bastante asumible. A cuestión non é esa, a cuestión é se o hospital, en vez de estar no 27, no 28 ou no 29, acaba no 31, no 32 ou no 33. O gallá que isto que estou contando hoxe aquí non se convirta nunha certeza. O gallá. Pero en calquera caso, creo que o relevante é, unha, o Concello ten os deberes feitos e a financiación a disposición. Segundo, a Xunta non cumpliu nin no 22, nin no 23, nin no 24. Leva 3 anos sin cumplir. O gallá cumpla no 25 e non teñamos que volver a este salón de plenos a modificar a adenda. Eu agardo que todos poidamos aprobar esta proposta que está remitida por parte da Xunta de Galicia, e espero que seamos capaces de estar á altura dun debate que eu creo que é bastante relevante. Intentei non poñerlle a brocha gorda porque creo que require de bastante altura de miras, non sin antes recordar que compromisos desta natureza deberían de servir a todo o mundo para ser un pouquiño máis humilde nas críticas que ás veces fan, porque cando se poñen diante do espello eu creo que quedan retratados. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Turno para o BNG, señora Beira. Ben, este grupo municipal, o BNG, vai facer con esta nova adenda o mesmo que fixo con todos os acordos que veñeron a este pleno canto o novo CHUAC. Todos os acordos que tiñan un mínimo de lógica, porque quero recordar que nun principio o Goberno municipal aceptaba aquela condición da Xunta de Galiza de poñer cartos para a construción do novo hospital e finalmente o acordo foi que puxese só para os accesos. Gustaríame traer de novo algunhas reflexións das que fixemos no seu día cando se trouxo o convenio a este pleno. O primeiro é que esta nova adenda para aprobar un novo cadro de financiamento polos atrasos da obra demostran que aquelo que nos vendían coa cara de cemento armado que teñen, de que o novo CHUAC era imprescindível porque estábamos loitando contra unha pandemia. Menos mal que a loita contra a pandemia, menos mal que a fin da pandemia non dependía do novo CHUAC. Seguimos dicindo que non nos parece o lugar adecuado, a ubicación adecuada, nin a máis accesível para un hospital tan grande. A ubicación faino todo máis complicado e só fai falla ver os accesos que hai que facer para ver que non é o lugar máis axeitado. Preguntámonos que vai ser dos espazos e infraestruturas que queden baleiros cando todo se traslade ao novo CHUAC. E eses espazos e eses lugares tan sensíveis que por moito que sexan da Xunta de Galiza, de propiedade da Xunta de Galiza, pertencen á cidade da Coruña e algo teremos que dicir do seu futuro. Non seremos nós quen digamos que ao novo CHUAC lle fai falta obra. Abonda con ter a desgraza de ter que pasar unha época por aló para ver o labiríntica, complicada e saturada que está a infraestrutura sanitaria. Como dixo un grandísimo reumatólogo da nosa área sanitaria nun artigo en prensa, traballamos nun hospital que medra cara adentro, onde antes había unha sala de agarda ou un hall, mediante unhas cantas planchas de pladur, convértense nunhas consultas. É preocupante traballar nesta situación, porque o noso hospital estáse convertendo nun hospital enfermo e está facéndonos enfermar a quen traballamos nel. O que si lamentamos é que esta alcaldesa non fose quen de poñer os problemas sanitarios da nosa cidade en riba da mesa cando se negociou este asunto. Seguimos co COF de Orillamar sen todas as prazas de xinecoloxía cubertas, sen a praza de xinecoloxía cuberta no COF do Ventorrillo. En canto ao COF de Orillamar temos que denunciar a desvergonza máis absoluta da Xunta de Galiza que lle contesta por escrito á señora Queixas, a miña compañeira Mercedes Queixas, e dille que están cubertas todas as prazas de xinecoloxía do COF do Orillamar, cando é absolutamente mentira. Un COF
ao que, por certo, este goberno municipal non lle presta atención e ten tamén a praza de atención xinecolóxica sen cubrir. Seguimos na Coruña cos mesmos problemas de pediatría, de médicos de cabeceira que non se cobren cando están de baixa ou de vacacións. Xa non falemos das citas de especialistas. Eu non sei o que fixeron neste último ano desde a Xunta de Galiza, pero hai coruñeses que levamos 6 meses agardando a que nos poñan data, non 6 meses agardando a que nos vexan, 6 meses a que nos poñan data para ver a especialistas, non para unha primeira cita, senón para revisar as revisións periódicas das doenzas. Non quero falar dos retrasos nas probas médicas. Non quero tampouco afondar sobre como está o tema das matroas nos centros de saúde, ou a precariedade das enfermeiras ou a carencia de celadoras e celadores. O novo CHOAC é un envoltorio para unha sanidade na Coruña maltratada pola Xunta de Galiza. Son máis quilómetros para seren percorridas polo mesmo número de enfermeiras, enfermeiros, celadoras, médicos e médicas. Só esperamos non vivir nin de cerca na nosa cidade o que aconteceu co Hospital Álvaro Cunqueiro, no que as galegas e os galegos pagamos un sobrecusto de 470 millóns de euros por 634 camas menos. Imos ter que pagarlle aínda á concesionaria uns cantos anos máis, concesionaria que por remato xa, está en mans de fondos de investimento. Ese é o seu modelo de sanidade, señoras e señores do Partido Popular. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Partido Popular. Señor Rodríguez. Bo día a todos. A execución do novo CHOAC leva retraso. É unha realidade incuestionable e por iso estamos aquí para aprobar unha adenda ao convenio asinado coa Xunta e así acompasar o financiamento da obra ao seu ritmo de execución. É tamén unha realidade incuestionable que a hora de denunciar este retraso e exixir o cumprimento dos prazos vai haber unanimidade sempre neste pleno. Pero con sentidiño e con humildade. Outra humildade distinta a que apuntaba o señor Laje. Sentidiño porque o certo é que estamos ante unha actuación moi complexa que obligou a ampliar o prazo de redacción do proxecto de obra os accesos. Pero o novo CHOAC está en marcha, con 4 obras licitadas por un importe superior a 60 millóns, se está a traballar na Torre Polivalente, o proxecto de accesos está entregado en supervisión, a urbanización de Pedralonga se dedicarase nos próximos días e a súa execución iniciarase en xaneiro e a demolición do hotel de pacientes empezará no mes de febreiro. Por lo tanto, non é necesario trasladar a idea, non é necesario mentir como se fixo neste pleno anteriormente no pasado pleno a decir que nos estaba a certificar obra, simplemente non é certo. E humildade en primeiro lugar porque efectivamente en abril de 2023 cando aprobamos o convenio que hoxe adendamos por segunda vez xa nos vimos na obriga de lembrarlles ao goberno municipal que o traían a este pleno con 2 anos de retraso. Dicía o señor Laje antes das eleccións, sí, antes das eleccións municipais, pero deberon escoller vostedes a data, que foron os que tardaron 23 meses en traer o convenio a este pleno. E humildade, en segundo lugar, porque este goberno, precisamente, e collendo o mesmo exemplo que nos trasladaba o señor Laje, non é precisamente exemplo de execución rigorosa nas obras que son da súa responsabilidade e que non revisten a complexidade do novo CHOAC e que teñen, ademais, repercusión negativa nas contas municipais. Casi 1 millón de euros xa perdidos en fondos europeos por retrasos nas obras do Centro Cívico do Birloque, 6 meses iniciais, 13 meses máis en 3 prórrogas, ou no centro de baixa exixencia, 6 meses previstas no contrato, 4 meses máis en 2 prórrogas. Pero que a lista é longa. Marqués de Pontejos, 10 meses en contrato, máis 18 meses en 3 prórrogas. Casa Veeduría, 15 meses iniciais, máis 9 meses en 3 prórrogas. Mercado de Monte Alto, que leva un ano de retraso, tiña xa que estar en xaneiro de 2025, non estará ata decembro ou xaneiro do 2026. Os pelamios, 10 meses iniciais, máis 8 en 2 prórrogas. Os cantóns que xa se modificaron as anualidades, aínda ni siquiera se licitou a obra. Ou o Centro de Saúde de Santa Lucía. A lista de espera máis longa de Galicia, que suma xa 9 anos de retraso, cortesía de Marea PSOE, PSOE Marea e agora PSOE BNG, señora Beira. E por non falar das que comprometeu o Estado aínda non empezaron. Cuarta Rolda, Vial 18, a Pasase ou
Alfonso Molina, que, por certo, a primeira vez que se vendeu, señor Laje, tanto que presume de éxitos socialistas, non se esqueza deste, foi no ano 2005, gobernaba, por certo, Francisco Vázquez. Remato. Señor Jorquera, ai, se fora vostede a metade de combativo con esos retrasos do que foi hoxe con nós. Pero non lle toma mal, Non lle toma mal, porque, claro, un día difícil, todas as rupturas de parella, inda que sexan políticas, pois son complicados, pero, claro, ter que escoitalo a vostede decir que antes de que a Falange goberne calquera concello non nos vai a apoiar a nós, aínda que sexa ese prezo, home, non sei en que manual de progresismo leu eso vostede. Pero a verdade tamén é que a mellor definición de no que se ten convertido o Bloque Nacionalista Galego non se vai a topar en ningún lado. Esa é a perfecta definición do seu espírito democrático. E a fai un home de recoñecido perfil moderado. Modelo de oposición, home, non sei. A nós non nos vai tan mal. Podemos facelo mellor, seguramente, pero non sei se o que quere vostede que nos lle digamos aos galegos que hai peixes que son de Sri Lanka ou que son de Texas e que veñen das nosas rías. Non sei se vostede quere que tamén nos disfracemos de moderados cando chegan as eleccións para ocultar a autodeterminación ou monolingüismo. Ou non sei se quere que prometamos a gratuidade da P9 cando en xaneiro do 2026 vai a chegar a costar 29 euros. Agradecemos que vayan a votar a favor, porque por un momento, señora Beira, xa sabíamos que vostedes queren eólicas sin molinos, que queren minería sin minas, que queren industrias sin factorías, por un momento parecía que queren sanidade sin hospital. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas ao Grupo Popular. Peche deste debate a cargo do señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Creo que estamos diante dun asunto que require de rigor a hora de falar del, da capacidade de recoñecer a complexidade das actuacións destas e outras moitas. Evidentemente, cada un pois o fai co estilo que considera convinte e entendendo o diálogo e a conversación pública do xeito que considera. Eu quero recordar que en xaneiro do ano 2021 foi esta alcaldesa que firmou o convenio co daquela presidente da Xunta. Dende o 2021 ata hoxe, creo que todos e todas podemos ver que o que avanzou o novo CHOAC. Repito e reitero, agardo que esta sexa a última vez que veñamos ao pleno, porque iso querrá decir que xa non hai máis retrasos, pero, en calquera caso, creo que o preocupante sería que, en vez de que non sexa no 2026, como dixo o señor Feijóo, e fose no 2027, creo que todos saberíamos disculpar un retraso. Non vou facer a comparativa con todo o que dixo o concelleiro do Partido Popular, porque creo que se retrata na súa intervención, pero creo que sí que sería preocupante para os coruñesas que en vez do 26 ou 27 estuveramos a falar do novo CHOAC a partir do ano 30, o 31, o 32, o 33. Creo que lle poñemos relativamente fácil. Xa lle concedemos que poidan ter o retraso que levan e un pouco máis. A ver se é certo que no 27 está. Eu diríalles que o preocupante sería se os coruñeses temos que esperar o ano 30, o 31, o 32 ou o 33 para ver o novo CHOAC. Como creo que non é un tema de chascarrillo, pois a verdade é que requeriríase dunha certa altura a hora de abordar este debate. Dame a impresión de que non se aborda ca rigurosidade necesaria. Creo que deberíamos de todos entender a relevancia do asunto e a posición do Goberno municipal pois foi acordar novamente ca Xunta unha posición constructiva. Podíamos facer o que facían dende a Xunta no 2022 e 2023 de estar azuzando todo o día no periódico, xerando discrepancias, dicindo que os concelleiros non sabían o que votaban. O que fixemos foi acordar co Goberno galego un novo cambio e sometelo novamente a pleno, entendendo que nin cumpliran no 22, nin no 23, nin cumpliran no 24. A ver se por primeira vez cumplen no 25. E se cumplen, parecerános ben. Supoño que non será para aplaudirlles, porque 4 anos despois que acerten unha vez, pois, como mínimo será cumplir co deber. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Remata aquí o debate deste asunto número 7. Procedemos á votación. Votos a favor? Ben, moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade da corporación e aquí remata o pleno extraordinario. Grazas a todos e a todas, que teñan bo día.